Non somos nada. Pero como que non somos nada? Que dis? Literal, que non somos nada. Somos Toxío. Bueno, por pouco tempo. Non ves que me estou metendo no papel do obradoiro que imos facer con youtubeiras? Que deixamos de ser Toxío. Como que deixamos de ser Toxío? Que capítulo me perdín? A ver, imos esquecer todo o que aprendemos ata agora. Se queremos axudar a xente a que aprenda desde cero, teremos que comezarnos tamén desde cero, deixar de ser Toxío e poñernos no lugar das novas creadoras. En corto, imos facer un exemplo práctico a través dun roleplay. Vale, entón imos ata ali e creamos todas xuntas unha nova personaxe. Decidimos a temática da que vai falar, o formato no que o fará e de que materiais pode tirar entre o que teña pola casa. Bueno, todo iso sí, pero tamén haberá que falar un pouco de edición e de difusión, non? Sí, iso tamén. E así a xente poderá ver en primeira persoa que en 50 minutos se poden ter todas as bases para empezar a crear contido na rede. Así que se che soa ben, contamos contigo para este obradoiro o día 1 de febreiro antes da gala youtubeiras no Pazo da Cultura de Narón.